Así que este Oliver Antón que me mandou un mensaje nunha pelota, algo nunca visto, debe ser unha inteligencia superior, un genio. José Antonio, hostia, páganos a coca, que de tomala ben que non te olvidas. Non está calando de Benky Price, vou ter que buscar outra porra. Capi, que pasou? Estábamos tomando nos flies e nos llamaste. Hombre, chegaron mis putitas. Non me ides crer, o pixiñas ese quere que lle pague a coca que lle comprei a súa nai. Sabendo que eu son gran devoto da Virgen do Puño e que non me gusta pagar, hombre, por Dios. Así que xa sabes, se queres cobrarte este que enfrentar a todo o meu equipo nunha pachanca a muerte. Se nos pagas chámoche Benky. Que pasa? Non lle terás medo aos carniceiros de Boisaca? O capitalismo non funciona así, hai que pagar polos bens e servicios que consumes. Acepto. Pero que dices, non ves que te poden mallar, son moi brutos. Bruto era meu abuelo que iba a leña con carro de bois, non tiña bois. Ya estás calentando la banda del cementerio. Claro que lle pasado en tú. Creo que o galego normativo acabará por imporse Xaxún, Gaiola, Enquisa. Chicos! Están movendo a cámara para non ter que dibujarme. E despois din que os japoneses son traballadores. Chicos! Que quererá esta? Joder, xa che dixo eu que non. Vai haber unha pachanca a muerte entre os carniceiros de Boisaca e Oliver. Si ganamos nós teremos o campo para entrenar e si perdemos teremos churrasco de Oliver de cena. Capto a túa ledicia, porén gustaríame proporche unha actividade sexual. Primeiro de todo a min fálame como a xente. Vai, tens que perdonar, que a miña nai é profesora de gallego e faime falar así. Eu era pa dixirche de levar polo cu. Verdad, chavales? Neste concello sabe só sabedes falar de fútbol e de foder. Menos mal que a vida real non é así. Ademais non teño tempo de un canivete. Para iso sempre hai tempo. Ademais non nos iba a levar máis de 30 segundos. Con 20 segundos de quitar a roupa. Sí, que ben me conoces. Pero este tipo non lle dará vergonza estar aí bebendo el solo diante dos nenos. Oye ti, invítasme. A ver, hostia, que vai empezar o Ninja Hattori. E de mallar no tipo, quero ir para a casa. Sí, capitán, a por él. Dios, veñen doentes. Chegou o momento de demostrar por que me chaman o viejito Tristán de Loimil. Vou no campo, mellor na taberna. Aí vou! Croquetiña! Hostia, se me apartades todo moito mellor. Dios, como xueja, é buenísimo, táceme poñendo dura. O fútbol é fácil, o difícil son cando nas matemáticas empezan a meter letras. Hostia, veñen dous. Técnica da jadaña! Parece que zafa. Me cago en Dios, que mañan eu teño que ir traballar, hostia! Como se nota os que están todo o lunes na casa, me cago en Dios. Que caralla é Messi, me cago na virgen, que é regatitos. Pero cantos ferrados ten de campo de fútbol, non acaba máis. Este pode ser o que eu sempre busquei. Un rapaz ao que enseñarlle todo o que sei de fútbol e leválo ás maiores categorías do fútbol mundial. Así, aproveitarme del e joderlle os cartos todos. Pode ser a oportunidade da miña vida. Na medida do posible, mete gol! Con ese sí que me deitaría. Tamén tocou un único traficante que ten un fillo que xoga a Cristo. A ver, hostia, que non tire! Eu paro yo ben, non, pero se non tira, mellor. Non me fai falta para nada, pero de pura chulería vou a levantar para metercha de cabeza. Que che parece? Non pode ser. Remate da galiña! Bueno, carallo, ao final outro inútil que non sabe meter. Merda de equipo deixaron que tirara, fillos de puta. A tomar polo cúcar do hostia. Oliver, que este é unha pasanga a muerte. Hasta que morrades un dos dous aquí non se vai para a casa, É Roberto Cediño, o delantero centro da selección brasileña. Tamén os da serie, quen se vai creer que un xogador brasileño sea un fiestero e un alcohólico. En un momento de máxima tensión, co centro no alto, cando non se sabe se a mete ou se a para, aparece Pepe da Cocha e jódevos todo. Ata aquí outra loucada dobraxe da Telejaita. Non olvidedes comentar, darlle a like e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós.